O ciclo político aberto tras a irrupción de Podemos relacionouse nun sentido negativo co PSOE. A medida que o seu espazo se ensanchaba, o do primeiro, o do segundo, decaía. Logo das últimas campañas nas que o Partido Socialista se recoñecía como baluarte da modernización e do progreso do país e nas que se fixa como antagonista a extrema dereita, o PSOE aparece como forza política máis votada, sendo o principal actor á hora de buscar acordos parlamentarios e renovando a composición do Senado, no cal substitúe ao PP como partido. Ábrese a posibilidade dunha nova forma de gobernabilidade, mediante o goberno de coalición, pero tamén dun goberno en solitario. A alianza con Unidas Podemos desbordaba en número de escanos a suma das tres forzas políticas da dereita, pero a discrepancia entre ambos partidos en canto ao acordo que chegar impediu a formación no goberno, convocándose novas eleccións de cara ao 10 de novembro. Hoxe temos connosco a Pilar Cancela, cabeza de lista do PSOE, por a circunscripción de Coruña nestas eleccións xerais do 10 de novembro. Moitas grazas, Pilar. Logo desta breve introdución, gustaríame preguntarche, crees que o PSOE revalidará o seu mandato nas urnas? Repetirá uns resultados semellantes aos do 28A? En relación con isto, cales valoras ti que foron as razóns desta falta de acordo? Bueno, non é unha cuestión sinxela que me acabas de plantexar, son varias cuestións. Eu creo que en primeiro lugar non me podo arrogar, sería un atrevemento por a miña parte, a vontade democrática do país e do povo, non? O que queira votar. Entonces, por lo tanto, será a xente co seu voto quen decida cal vai a ser a súa orientación ou a súa decisión en canto a quen lle otorga a confianza maioritaria para a gobernanza do país. O que sí é certo é que nas últimas eleccións que tivemos, que non tivemos poucas, fai escasos meses, tivemos unhas eleccións xerais, unhas municipais, coincidiu con algunhas autonómicas e as europeas. O que sí é certo é que de un xeito indubitado foi o Partido Socialista o que recibiu a meirande parte da confianza da cidadanía. E, ademais, en algúns casos, dun xeito moi rotundo, como foron o caso das europeas, con un 33% desa confianza. Eu, sinceramente, e con toda a humildade, non considero que existira ningunha razón para que esa confianza non se refrende. En relación co segundo aspecto, que creo que é un pouquiño a diferenciación dos dous bloques de preguntas que me acabas de facer, é respecto a por que non houbo un acordo de goberno, non? Eu creo que nós sempre defendemos, e tanto o PSDG en Galicia como o Partido Socialista, é que somos o partido que temos a capacidade de interlocución e de diálogo político, e donde podemos facilitar incluso a alternancia a gobernos da dereita, e o fixemos aquí mesmo en Galicia, cando foron as anteriores municipais, facilitamos gobernos de esquerda nas grandes cidades, e nomeadamente en Coruña, pois nas tres grandes cidades. Que aconteceu agora? Eu creo que non se daban unha circunstancia fundamental, que é a confianza. Eu creo que se rachou a confianza. Creo que eses 11 meses de goberno de Pedro Sánchez, donde foi un goberno en solitario do Partido Socialista, pero donde sí hubo un traballo intenso da man e tremendamente positivo con Unidas Podemos, porque se acadaron moitísimos acordos e moitas políticas que fomos capaces de poñer en pé e o fixemos conxuntamente, non sei por que se denosta e por que non se pode repetir esa fórmula. Nós entendíamos que esa era a mellor fórmula. Aínda así, a pesar de que era a nosa posición, pois en un momento determinado, para poder acadar esa gobernabilidade, pois decidimos entrar a negociar pois como podría ser esa conformación de goberno, aínda que sempre dixemos que o máis importante era o proxecto, eran as propostas, e que despois xa falaríamos de quen ou de como se repartían as responsabilidades políticas. Iso non foi posible, porque Unidas Podemos plantexou dende un momento inicial que era imprescindible falar de que áreas do goberno eles podían detentar. Eu creo que despois de poñer en riba da mesa unha vicepresidencia e 3 ministerios, cando había xa un acordo prácticamente pechado, volver a reabrilo a última hora, pois reivindicando o goberno creo que era o de Traballo e Facenda, eu creo que iso, ao final, o único que fai é rachar a confianza, que creo que xa era difícil poder poñernos de acordo, porque había unhas cuestións de fondo, me refiro aos grandes temas de país, e se está vendo agora ca recente sentenza do Procés, donde había discrepancias moi importantes, e sabíamos que íbamos a ter que falar delas, e que un goberno se podría resentir, porque había posicións distintas, por exemplo, respecto da cuestión territorial. Inembargante, demos un paso adiante e aceptamos esa posibilidade. Eu creo que se debeu haber aceptado esa proposta, e se debeu botado a andar un goberno progresista para desenvolver as políticas que desenvolvemos en esos 11 meses. Eu creo que foi un erro.
Con respecto ao estado de benestar, unha imensa parte do electorado do PSOE e a totalidade do progresista segue manifestando a necesidade de recuperar o control sobre os elementos centrais da vida social, que ademais son os piares do estado de benestar: sanidade, mercado laboral, educación. En relación con isto, brevemente, cales son as reformas necesarias para o sistema educativo? Bueno, o sistema educativo é un dos piares fundamentais do estado do benestar e da propia sociedade. Ao final é o que marca a capacidade dunha sociedade para poder mirar cara adiante en igualdade de oportunidades, en respeto, en equidade, en cohesión social. Por lo tanto, é unha peza fundamental. Creo que o obxectivo prioritario, primeiro, é acadar un gran pacto educativo, que por desgraza en esta legislatura e na anterior, máis corta aínda, non foi posible. Ese acordo, gran acordo educativo, que derrogue a LOMCE e que nos permita acadar un gran acordo entre todos os entes e sobre todo actores que teñen que ver co mundo do eido educativo. Por exemplo, recuperar sobre unha cuestión fundamental, e foi que en estos meses eu creo que se afianzou ese estado do benestar en educación, sanidade, dependencia, e que ademais se tiña debilitado dun xeito moi evidente, non, cos últimos anos do goberno do Partido Popular, de Mariano Rajoy. E eu creo que, en canto a educación, o poder acadar ese tramo dos 0 aos 3 anos, que haxe unha educación gratuita, universal para todo o mundo, eu creo que iso vai ser fundamental, porque ademais tamén incide en outros aspectos da vida e incluso da calidade de vida, sobre todo das mulleres, non, que son as que sempre soportamos tantísimas cousas e sobre todo os datos máis negativos do ámbito da vida, pero do laboral sobre todo, e dos cuidados que sempre nos tocan a nós. Eu creo que iso é fundamental, garantir dos 0 aos 18 anos que a educación sexa gratuita, obligatoria e universal para todo o mundo. E logo creo que é moi importante garantir tamén unha certa formación cívica en dereitos cidadáns. Non sei como se pode chamar, se se chama educación para a cidadanía ou que, me dá igual o nome, pero creo que sí hai que recuperar esos valores, poñer en valor o propio profesorado, os activos que temos na educación, que as ratios de profesores e alumnos sean moito máis asequibles e ademais moito máis manexables para que a educación sea de calidade, e apostar fundamentalmente e sempre pola educación pública. E brevemente tamén, reformas para o sistema sanitario. O sistema sanitario é unha das cuestións fundamentais que se conseguiu recuperar en estes 11 meses o gallao, eran sido 11 anos de goberno de Pedro Sánchez, foi a universalización da sanidade, que en ese momento non se había rachado con ese principio fundamental. E partindo de aí, eu creo que a sanidade pública deste país creo que ten que, primeiro, atingir aos recursos, non? Que ca desculpa unha vez máis da crise, como dixen antes, creo que serviu para debilitala moitísimo máis e sobre todo para privatizar moitísimos aspectos da prestación da sanidade pública. Creo que hai que reforzar a sanidade pública e logo hai que falar de temas sobre todo que redundan na calidade desa sanidade e na calidade incluso da propia sociedade como tal. Por exemplo, pois unha lei de eutanasia que me parece fundamental, a dignidade non solamente na vida, sino tamén á hora de morrer, pois como pode ser a saúde mental, que en este país está absolutamente esquecida, e apostar pola investigación. Eu creo que sobre todo no cancro, nas enfermedades raras, en todos aqueles ámbitos que de algún xeito é necesario apostar po investimento, eu creo que é aí do que hai que incidir. En torno ás protestas dos pensionistas, é viable o actual sistema público de pensións? Como se debe abordar este pilar? Por suposto que é viable. Eu creo que ademais ese é un dos argumentos que utiliza permanentemente a dereita para poñelo en cuestión e decir que hai que facerse plans de pensións privados, non? Eu creo que o sistema público de pensións se deron uns pasos fundamentais en estos últimos meses. Creo que ese é o camiño e é onde hai que volver. Esperemos que os próximos presupostos xerais do Estado recollan dun xeito definitivo os compromisos que se acadaron, pois, por exemplo, as pensións que teñan que se suban de acordo co IPC real, a suba que se fixo en estes últimos tempos, que foi do 1,6 e incluso do 3% para as mínimas e as non recontributivas, creo que foi fundamental, e sobre todo unha demanda que están plantexando os propios pensionistas, non? Estos días nas rúas, pero desde fai xa unha tempada, e que ademais é un compromiso que nós temos no noso programa electoral e que así temos manifestado e ten manifestado o presidente moitas veces, e é blindar o sistema público de pensións no propio texto constitucional, para que independentemente de quen este, creo que é bo que esos non se toque e se respecte, non?
E logo eu creo que tamén hai que falar de como se sostén ese sistema público de pensións. Eu digo e manteño que o mellor xeito de que sexa sostible é que os salarios sean dignos e que sexan uns salarios acorde pois coa dignidade que merece calquer traballador ou traballadora. Cando os salarios son precarios, evidentemente non se contribúe ao sistema público de pensións e á Caixa de Seguridade Social como debería. Por lo tanto, o empleo digno, o empleo de calidade, con contratos indefinidos, é que CECAIS unha das fontes fundamentais para que esa sostenibilidade sea viable. E logo, evidentemente, o Estado ten que apostar pola Caixa Pública das Pensións e por sistema de pensións e perseguir o fraude, perseguir a economía mergullada e algunhas outras cuestións que todos sabemos, non? Pero eu diría que, primeiro, recoñecerlle aos pensionistas as súas reivindicacións que levan plantexando durante tanto tempo, que son perfectamente asumibles por o sistema, e logo facer un sistema de emprego de calidade e sin precariedade. Esperemos que se satisfagan estas demandas tan legítimas. Un pouco en relación tamén do que dicías dos salarios dignos, non? Pedro Sánchez o pasado maio afirmou que derogaría a reforma laboral do Partido Popular. Sen embargo, durante o verán, nas negociacións con Unidas Podemos, este foi como un punto de desencontro, xa que a formación morada optaba pola derogación da reforma laboral e a subida do salario mínimo interprofesional. Estas medidas non foron contempladas na última proposta do PSOE. Agora Pedro Sánchez volve dicir que vai derogar a reforma laboral. Entón, vendo isto, a pregunta un pouco que se nos presenta é: que foi entón o que verdadeiramente imposibilitou o acordo en materia laboral? Mais se temos en conta que parece que hai evidentes obxectivos comuns, compartidos polo menos a nivel discursivo, mesmo programático. Bueno, eu creo que estamos partindo dunha cuestión que non é certa, por decir que é mentira. Nos levamos no noso programa electoral non solamente nesta ocasión, sino tamén nas anteriores, a subida do salario mínimo interprofesional. De feito, foi un dos acordos que acadamos e que nos puxemos de acordo. A subida a 900 euros e con unha progresión de que nos próximos 2 anos podamos agadar uns termos medios como en Europa, non? Para dignificar, en todo caso, o traballo. Hai unha cousa na que discrepo absolutamente cos plantexamentos que fai Podemos. A reforma laboral non se pode enganar a xente. Non se podía derrogar por unha razón. Non porque non quixera o Partido Socialista, sino porque non tiñamos maioría parlamentaria suficiente para facela. Porque esa maioría parlamentaria que no seu momento apoiou a moción de censura, non todos os partidos que apoiaron a moción de censura estaban de acordo con derrogar a reforma laboral do Partido Popular, porque tiñan outros intereses ou teñen outras posicións. Entón, creo que o que fixemos, que foi positivo, foi derrogar aspectos concretos desa reforma laboral. Ese era o plantexamento que facíamos nós. Si non é posible, porque non é posible, non é bo trasladarlle á cidadanía cuestións que non son verdad, porque era imposible que as forzas que podíamos sumar Unidas Podemos e nós acadar esa maioría, aínda que se sumaran outras forzas políticas como podía ser Esquerra. Pero, por exemplo, Ciudadanos non estaba de acordo, o PNV non estaba de acordo, non íbamos a ter esa maioría. Acadamos un acordo en relación co salario mínimo interprofesional que me parece fundamental, porque ademais é o referente que se toma para despois calcular outro tipo de prestacións, o cal non é un tema menor, e eu creo que a posibilidade CECAIS ten que ir por derrogar aqueles aspectos, os máis nocivos da reforma laboral do Partido Popular, que nos permita quedar unha maioría parlamentaria suficiente. O dallá que en estas eleccións as maiorías progresistas suban moito máis e teñamos moitísima máis fortaleza para facelo. Pero non é unha cuestión de que nos neguemos a derrogar a reforma laboral, simplemente que non tiñamos esa maioría suficiente en ese momento. Foi única e exclusivamente ese o argumento, non foi outro. Fuche secretaria xeral do Consello Galego de Relacións Laborais e directora xeral durante uns anos. Neste sentido, gustaríanos saber cales pensas ti, crees que son os principais déficits do mercado laboral en España e que medidas consideras totalmente urxentes? Bueno, eu creo que os déficits fundamentais é a precariedade do mercado laboral. Eu creo que agora mesmo calquer persoa moza que queira emprender un proxecto de vida teno moi complicado porque ademais se lle exixe formación, se lle exixe experiencia, pero ao mesmo tempo as ofertas que che ofrece o mercado de traballo non che permiten ter unha experiencia e sobre todo axeitada aquilo para o que te preparaches ou que te formaches, non? Logo creo que hai unha ferramenta fundamental que non estamos apostando por ela e porque ademais se considera como a irmá pobre, non? Que é a FP, a formación profesional neste país, que é moi loable evidentemente, e é unha conquista tamén do Estado democrático e do Estado de benestar a
accesibilidade de todo o mundo, independentemente das súas condicións persoais, económicas, a acceder á universidade, pero tamén é certo que en este momento o mercado empresarial, o mercado de traballo, tamén necesita outras formacións ou outras cualificacións que necesitan reforzar dun xeito importante a FP. Logo, está claro que a contratación no noso país temos que darlle unha volta. Eu creo que hai que voltar a 3 modelos moi concretos de contratos: un contrato indefinido, un contrato a tempo parcial para aquelas cuestións específicas e excepcionais que así se prevén, non xeralizar o contrato temporal como se fose ese a norma xeral, e logo, evidentemente, un contrato de formación para poder incorporar a xente ao mercado de traballo. E logo, evidentemente, creo que hai que darlle unha volta tamén, polo que nos atinxe as mulleres, a situación da muller no mercado de traballo, non? Creo que xa é dabondo de que todos os indicadores negativos do mercado de traballo teñan nome e apelido de muller, e iso levamos dicindo tanto tempo. Eu me lembro, ahora que me lembras outra etapa da miña vida, que o decíamos daquela, cando resulta que estábamos crecendo, cando había progresión económica, e resulta que os indicadores negativos seguían sendo os mesmos para nós, non? Baixos salarios, a fenda salarial, contratos en precario, contratos temporais, sobre todo, bueno, porque falaremos seguramente en outro momento do que ten que ver co papel da muller na sociedade, non? E con esa tan desexada igualdade que non dá chegado e que non é plena de momento. E eu creo que o que hai que darlle é unha volta. Eu creo que o mercado laboral, sobre todo na calidade do mercado laboral, e que non teñamos que decir que un traballador aínda ou unha traballadora aínda que teña traballo que non vive co dignidade. Iso non é sostible en un estado ou en un país onde decimos que é un país progresista, democrático, e que aspiramos ademais a competir con Europa en moitos aspectos. Creo que iso non é justificado. Falando de país progresista e democrático, en outubro, despois do referendo e a posterior declaración unilateral de independencia, o PSOE apoiou o goberno de Rajoy na aplicación do artigo 155. Si que é certo que poñendo como condición a súa aplicación temporal e a convocatoria de eleccións inmediatas. A posición de apoio do PSOE manteuse en tensión coa acción do goberno do Partido Popular, rexeitando a súa falta de diálogo. Vimos de coñecer estes días a sentenza íntegra do xuízo do Procés por parte do Tribunal Supremo, que levou a parte a numerosas movilizacións. Entón, en relación con isto, que valoración nos ofreces da condena? Que axenda de goberno merece esta cuestión? En que consistiría? Consideras que o actual estado de autonomías é suficiente para abordar os desafíos actuais ou é preciso emprender unha ruta federalizante? Bueno, a sentencia en relación co Procés de Cataluña creo que non o único que procede, non? En un estado democrático e onde hai unha división de poderes perfectamente delimitada é respectar as sentencias. A partir de aí, eu creo que o que toca é acción política e o traballo político. Creo que chegamos a esta situación precisamente porque faltou por ambas as dúas partes, tanto polo goberno en aquel momento do Estado como tamén polo goberno de Cataluña, o diálogo, a capacidade de interlocución e, sobre todo, de establecer canles para que non se enquistara como se enquistou a situación en Cataluña e que chegáramos a unha situación de tanta confrontación e, además, un problema de convivencia real que están vivindo. Por lo tanto, que é o que toca ahora? Eu creo que o que toca é o que se está facendo. Creo que hai que respectar a liberdade de manifestación da xente, a liberdade e a capacidade que ten que ter todo o mundo de salir á rúa, de manifestar o que considere. O que non é de recibo é, evidentemente, calquer signo de violencia ou calquer ataque a calquera persoa que pense distinto que a ti. Eso creo que é o que non se pode permitir, e creo que, ademais, o propio Estado e o goberno e as institucións teñen que garantir a normalidade democrática e a convivencia entre todos. Eu creo que o señor Torras está esquecendo dunha cuestión fundamental, e é que el representa un goberno que goberna para toda Cataluña e debería ser respetuoso con esa realidade. A partir de aí, pues veremos como se desenvolven os acontecementos, pero eu creo que o que toca é diálogo, rebeixar a tensión e, sobre todo, intentar tender pontes políticos. E, en todo caso, se tanto reivindican e tanto desexan que a xente se manifeste, pues a mellor unhas novas eleccións poderían ser a solución máis axeitada para que a xente se manifestara. En relación co sistema actual, ou co sistema que temos de Estado de Autonomías, que está
especificado e configurado no propio texto constitucional, eu creo que o sistema autonómico español non está esgotado en absoluto. Eu creo que hai incluso teitos competenciais, ámbitos competenciais que aínda poden ser reivindicados polas comunidades autónomas. Eu me lembro que, ademais, cando gobernamos en Galicia o Partido Socialista, co goberno de Touriño, estábamos negociando en aquel momento co goberno do Estado a transferencia de moitas competencias. É certo que nestes últimos anos a Feijóo se lle esqueceu e parece que como que Galicia xa ten todo o teito competencial suficiente. Eu creo que non. Eu creo que ademais España é un dos países máis descentralizados da Unión Europea e ademais hai que lembrar que no momento en que se estableceu ese modelo na Constitución das Autonomías se tomou como referente a Alemanha, cos landers, a distribución competencial, pois resulta que en este caso o alumno superou o mestre, non? Porque fomos moito máis alá en canto ao ámbito competencial. Por lo tanto, non considero que este esgotado, creo que España xa é un Estado federal, creo que xa o é. Outra cuestión é se somos un Estado, estamos falando dun modelo federal simétrico, asimétrico, se podemos ir máis alá ou non, pero creo que xa o somos. Por lo tanto, creo que o Estado das Autonomías aínda pode dar moitísimo máis de sí. O que pasa é que eso hai que encauzalo con diálogo político e capacidade política. A entrada do PSOE no goberno ven acompañada dunha serie de hitos, como de ter o gabinete ministerial máis feminizado da historia da democracia. Dende as institucións públicas tense avanzado en diferentes eidos do feminismo, dende a colaboración entre os grupos parlamentarios. En que aspectos se ten avanzado máis dende o goberno? En cales se debe traballar con máis intensidade? Bueno, foi pouco tempo de goberno, pero eu creo que ademais se marcaron un antes e un despois. Non hai que esquecer que nos últimos anos de goberno das dereitas o que se fixeron foi retallar permanentemente nas partidas presupuestarias todas aquelas que tiñan que ver ca loita a prol da igualdade entre mulleres e os homes e, sobre todo, a loita contra a violencia machista, non? E iso era unha realidade. Afortunadamente, conseguimos acabar por primeira vez en esta etapa democrática un gran pacto de Estado e ademais o primeiro gran pacto de Estado deste país foi en materia de violencia de xénero para loitar contra a violencia de xénero. Non é un tema menor, 214 medidas moi importantes que ademais comprobamos cando asumimos o goberno que esas partidas que se habían comprometido a destinar ao cumprimento do pacto non estaban por ningures, non as atopábamos e afortunadamente se puderon poñer encima da mesa incluso máis presuposto do que inicialmente estaba previsto. Evidentemente é un tema complexo, non? Eu creo que a loita da igualdade é absolutamente, como sabemos, transversal e integral e ten que ser atallada desde distintos puntos de vista. Temos un marco legislativo que fomos pioneiros e somos un referente aínda hoxe para moitos países, sexan da Unión Europea ou sexan do ámbito internacional, polo respecto que supuxo o haber apostado desa maneira tan decidida con un paquete legislativo tan potente, pero se non se desenvolve ese paquete legislativo, se non se adoptan medidas políticas concretas, pois eso ao final non ten a súa consecución. Eu creo que unha das cuestións fundamentais foi ese Real Decreto Legislativo que se aprobou no Congreso dos Diputados, donde equipara os permisos parentais e marentais, os permisos de paternidade, donde son personais intransferibles, que vamos a poder chegar incluso ás 16 semanas de disfrute no ano 2021, o cal creo que é un paso fundamental para falar desa conciliación e desa corresponsabilidade que nunca chega. Creo que hai unha deuda pendente no ámbito laboral, creo que esa fenda salarial creo que xa está ben de falar dela e hai que pasar a acción e tomar decisións. Eu creo que a medida fundamental é por que acontece eso? Acontece porque non hai transparencia nos conceptos retributivos. Desde o punto de vista formal non hai ningún convenio colectivo que vaya ou que estableza unha discriminación obxectiva entre un home e unha muller en materia salarial, pero hai outro tipo de conceptos retributivos que non figuran no convenio colectivo e que son de carácter voluntario que pode adoptar o empresario ou empresaria e que sí repercuten dun xeito directo en esa cuestión. Por lo tanto, transparentemos os conceptos salariais, exactamente que cobra cada quen pola súa categoría profesional, homes e mulleres, e entón seguramente será moito máis doado que podamos rachar con esa fenda salarial. E evidentemente, cando un mercado laboral está precarizado e nesa precarización a muller é a que leva todos os indicadores, é moitísimo máis difícil loitar contra iso. Por lo tanto, é unha actuación conxunta desde distintos frontes. Logo, creo que actuar en materia educativa para que haxe esa gratuidade na educación de 0 a 3 anos é fundamental para poder conciliar.
Creo que as mulleres dunha vez por todas temos que ter a capacidade de, unha vez que estemos formadas, porque está demostrado que en moitísimas profesións as máis altas cualificacións lle corresponden ás mulleres, de embargante despois, cando falamos de responsabilidades, non somos capaces de chegar, o famoso teito de cristal, que tantas veces falamos, pero que sigue aí. Eu xa non sei se é de cristal ou de hormigón, pero cada vez é máis difícil. E eu creo que, aínda que se fixeron moitos avances, e evidentemente sempre son os gobernos de esquerdas os que damos pasos en ese sentido, iso é unha realidade, creo que nos quedan ademais pasos decisivos por facer. Pero sí é certo que conseguimos acadar acordos moi importantes que polo curto que foi a legislatura non se poderon concretar, e sobre todo nos presupostos xerais do Estado que non se poderon aprobar, e esperamos que eso que está pendente que se vexa concretado na próxima legislatura con unha maioría progresista suficiente. Fixeches referencia ao Pacto de Estado e fuches presidenta da Comisión de Igualdade e formaches parte do seguimento, da avaliación e a elaboración do Pacto de Estado contra a violencia de xénero. Unha das cuestións moi criticadas foi a falta de medidas para abordar a violencia sexual. O Convenio de Estambul do Consello de Europa no ano 2014 sinalou que se tiña que facer esforzos no eido das violencias sexuais e incluir o consentimento na tipificación do delito. A ONU no 2015 advertía a España tamén sobre a ausencia de políticas públicas neste sentido. Este mesmo ano, Amnistía Internacional pon o foco nesta cuestión, exixindo un plan de acción que inclúa medidas urxentes para abordar a violencia sexual. Entón, como se traballa neste sentido na elaboración do Pacto de Estado para incluir esta... Bueno, no Pacto de Estado o que non se incluiu se facía referencia fundamentalmente a que se conoce como a violencia de xénero tradicional, ¿no? Que establece as propias leis orgánicas que existen na materia no noso país, pero se refería únicamente á violencia no ámbito da parella ou exparella. Pero sí é certo que hubo un consenso de todas as forzas políticas no propio texto do Pacto de Estado que é necesario incorporar as políticas de acción pública a propia definición que fai o Convenio de Estambul sobre o que significa a violencia machista e a violencia contra as mulleres. Aí evidentemente entra outro tipo de violencias, as violencias sexuais, os abusos sexuais, os matrimonios forzados, a prostitución, etc., ¿no? E esa é como se dice, un dos deberes que nos autoimpuxemos en ese momento todos os grupos parlamentarios, que foi a necesidade de artellar unha lei específica en materia de violencia sexual. Por lo tanto, non se incluíron CECAIs tan especificamente como outras cuestións no Pacto de Estado, co compromiso de que tiñamos que poñernos de acordo para elaborar un texto legislativo, tamén co rasgo de lei orgánica, que abordara o tema das violencias sexuais. Por lo tanto, hai un cambio, a necesidade dun cambio estructural fundamental, porque además nas propias estatísticas non están contemplados esos datos de violencia sexual, e iso vai a supoñer evidentemente un cambio cualitativo, pero eu creo que é unha das cuestións indubitadas en que todos os grupos estamos de acordo, e eu creo que non vai haber ningunha dúbida de que será unha das primeiras leis que podamos conquerir. Falemos de Galicia. Parece que algo que levamos arrastrando dende fai anos que siga a estar vixente é o accidente ferroviario de Angrois. En 2017 fuches a encargada de defender o cambio de postura do Grupo Socialista, pasando de votar en contra da Comisión de Investigación do accidente a solicitar a súa apertura. Este mesmo mes, as vítimas do Albia denuncian que levan 365 días ignorados por Ábalos. Que se está a facer ou crees que se debe facer para abordar esta cuestión dunha forma definitiva e efectiva, dar por pechado xa o conflicto? Bueno, creo que non... Eu entendo perfectamente a manifestación ou as percepcións que podan ter a Asociación de Víctimas, pero que eu saiba, estiveron reunidas co Ministro de Infraestructuras, co Ministro de Fomento, e é certo que CECAIs, non sei se plantexaron recentemente outra xuntanza, pero que eu saiba sí que houve unha reunión non solamente co Ministro, sino con xente das responsabilidades no Ministerio. Creo que fixemos un traballo moi interesante na Comisión de Investigación do accidente do Albia, con comparecencias que aportaron moitísimos datos e moitísima información, algunhas moi duras porque foron das propias víctimas ou familiares, non? E eu creo que ese traballo non pode quedar desbotado, eu creo que ese traballo ten que ter continuidade na próxima legislatura e hai que elaborar un informe. Eu creo que iso é imprescindible.
Logo tamén é certo que hai un proceso xudicial que está en marcha, non? Un proceso xudicial que ademais pola capacidade que ten o propio a propia en este caso a magistratura, pois ten moita máis capacidade para recabar información e vai ter moitos máis elementos de xuízo para poder emitir ao final un fallo, non? Eu creo que é un tema xa moi dilatado no tempo, non? E Cecais o que necesita é que haxa xa unha sentencia xudicial, e eu creo que no ámbito político, unha vez que decidimos que abríamos esa porta, creo que tamén é importante que acabe con ese traballo, que acabe con un informe e que haxa pois, algún tipo de proposta, algún tipo de plantexamento en relación con todo o que ali se manifestou. Creo que o merecen as víctimas e, sobre todo, o merece este país, que creo que para unha data tan sinalada para todos os galegos e galegas como é o 24 de xullo, creo que nunca seremos capaces de diferenciar unha cousa da outra, non? Pero eu creo que sobre todo polas víctimas, non? Polas víctimas e por as súas familias e os seus amigos. Eu creo que como para Galicia como pobo, non? Creo que o sentimos todos. Eu me lembro esa noite, eu vivo aquí en Santiago e foi unha noite que non nos lo podíamos creer, non? Me che daba unha sensación de impotencia. Eu creo que o que se nos ocurriu era vamos a doar sangre todo o mundo, non? Pero bueno, creo que desde o punto de vista político e xudicial ten que ter tamén unha solución. Galicia semella ter un ecosistema político propio, non? Onde a gobernabilidade acada unha estabilidade inaudita ao respecto da realidade española. Falamos de Falamos de 3 legislaturas seguidas con maioría absoluta do Partido Popular. Entón aquí algunhas preguntas son: Galicia é sociolóxicamente de dereitas. Que factores consideras determinantes nesta volatilidade electoral entre eleccións xerais, autonómicas e municipais? Pois mira, me gusta moito a primeira pregunta que me faz, porque eu lembro que nas cartas que compartían Castelao con Otero Pedrallo, había unha carta de Castelao que lle decía a Otero e decía Galicia non é de dereitas nin de esquerdas, nin sociolóxicamente nin políticamente, e en ese sentido dicía el que o galeguismo tampouco podía ser, que Galicia era de centro. Entonces me gusta ese plantexamento. Cecais non levado aos termos que nos entendemos moitas veces como de centro, pero eu me refiro que era como un pobo moderado, non? Como un pobo tremendamente traballador, constructivo, que o único que quería era facer ben para o seu país. Por lo tanto, eu non me creo eso de que Galicia sea un país de dereitas. Creo que Galicia necesita un goberno que sexa sensible e que este ao día das necesidades deste país, e tamén creo que é moi importante que no goberno do Estado haxa tamén un goberno que teña receptividade e que teña capacidade de entender e de facilitar os grandes cambios e as demandas que Galicia precisa. Hubo un momento determinado onde hubo unha confluencia, non? Feijóo leva gobernando despois de non sei cantas legislaturas e tuvo tamén no goberno de España pois ao señor Rajoy, que tamén é galego. Non vimos que ningunha das demandas prioritarias para Galiza se tuvera ningún paso adiante, ni se viran fortalecidas, ni moitísimo menos. Creo que además foi cómplice de todos os retallos e incluso do esquecemento para o noso país. A diferencia ou a oscilación que pode existir no voto en función das eleccións, eu creo que iso depende, por exemplo, nunhas municipais, creo que se vota moito máis a persoa, non? É a política que está máis preto da xente, máis preto da cidadanía, e eu creo que aí, de algún xeito, se recoñece ou se apoia tamén o funcionamento ou como o comportamento político da persoa que en ese caso se presenta e o seu equipo. Creo que hai unha realidade de país, e eu creo que é o estancamento dos últimos anos de Galicia. Creo que non hai ni un só sector productivo que podamos decir que en este momento este óptimamente funcionando, que hai un esquecemento por cuestións fundamentais do país, e eu creo que a cidadanía galega seguramente saberá valorar e poderá decidir no vindeiro ano, cando haxan eleccións, cal é o goberno que este país necesita. Dende logo, o que coñecemos desde fai tantos anos creo que non, porque eu creo que Feijóo xa non está aquí desde fai tempo. Creo que está en outras cosas. Imos ter o ano que ve unhas eleccións autonómicas. Que crees? Revalidará de novo o seu mandato, Feijóo? Espero que non. Espero que non, porque de logo méritos para facelo non ten. Creo que non pode poñer en riba da mesa nin un solo indicador socioeconómico
que sexa positivo para este país desde que ele está no goberno. Ningún. E creo que ademais hubo momentos, é certo, de recesión económica, pero tamén hubo momentos de recuperación económica. Eu creo que hai un dos principios fundamentais e é que cando hai recuperación económica iso ten que percibilo a xente. Non pode ser que os que sufren, ademais os que máis sufren sempre os retallos, que son os primeiros que se ataca, non? Ou de algún xeito que se toma como objetivo para poder apretarse o cinturón, o cinto, esa frase tan máxica. Creo que en este momento Galicia non está respostando á realidade do propio país, porque hai un goberno que non está asentado no país, que non está pensando en Galicia, que eu creo que está pensando en cuestións máis ben de carácter personal ou de afianzamento persoal, pero que non ten nada que ver con ningún sector productivo, nin co reforzamento dos servicios públicos, nin con apostar por o sector primario, que para Galicia é fundamental. Eu creo que non hai ningún solo ámbito que sexa positivo da xestión política do señor Feijóo, me refiro. Parece que a nivel galego estamos vivindo unha evidente crise industrial, non? Que medidas se están adoptando dende o Goberno Central para abordar a crise industrial nos casos de Alcoa, das Pontes e de Ferroatlántica? Pero fíxate, se me permites que te tutee, que esta pregunta ten unha íntima relación ca anterior que me fixeches. A Xunta de Galicia ten competencia exclusiva en materia de política industrial do país. Que medida ten posto en riba da mesa o goberno de Feijóo? Porque todas estas cuestións que están acontecendo agora no sector industrial de Galicia non acaban de nacer onte. Son situacións que veñen dende fai tempo e que en embargante non se fixo ningún tipo de plantexamento. Xa non digo de cara ao propio territorio, senón de reivindicación ou demanda de cara ao goberno do Estado. Ningún. Ahora sí. Ahora veu a memoria de repente e entonces se acorda de que hai un goberno do Estado que o que hai que reivindicar, e que me parece ben, que hai que reivindicarlo. Nos, además, defendemos e somos os primeiros en facelo. En relación ca cuestión de Alcoa, non? A cuestión de Alcoa ou Ferroatlántica. Creo que o feito de terse aprobado un estatuto de electrointensivos creo que foi importante, creo que é un paso cualificado que hasta ese momento non existía, e está claro que o sistema das subastas que se estaba producindo ata ese momento non era o sistema operativo. Por lo tanto, ten que haber un cambio de paradigma en ese senso. En relación co caso das Pontes de Endesa, xa é un tema, dunha raigame moi máis profunda. Cecais, todos teñen que ver co mesmo, non? Todos teñen que ver co tema da enerxía. Eu creo que en ese senso hai un compromiso importante do goberno do Estado. O propio presidente Pedro Sánchez Dio comentou outro día que se iba a comprometer con Galicia, que non iba a mirar para outro lado. Creo que hai un diálogo que se está establecendo entre o goberno do Estado, a Xunta de Galicia e incluso a propia planta e o ámbito territorial máis preto, como é a comarca de Ferrolterra, porque lle atinxe directamente. Pero vou a facer un pouco de historia. Eu me lembro que en este país, cando gobernou Emilio Pérez Touriño, había e se puxera en marcha un concurso eólico. Galicia é a primeira potencia en produción eólica de España. E, en embargante, en este momento non estamos tendo ninguna fortaleza en esa cuestión. Si se hubiera aproveitado en aquel momento a potencia e se hubiera posto en marcha ese concurso eólico e non hubiera botado abaixo Feijóo, en este momento non hubiéramos tido estos problemas. Porque dese xeito se hubiera buscado unha alternativa á produción de enerxía que este país ten de sobra. Por lo tanto, ele é un máximo responsable tamén de determinadas decisións políticas que tomou. Por iso que cando digo que non ten a cabeza posta no país, non está pensando nin nas potencialidades que ten Galicia, nin tampouco en todos os recursos endóxenos propios que temos e que además podía ter paliado moitas das situacións que estamos tendo. No caso concreto da enerxía eléctrica, do que está acontecendo, é fundamental. Por lo tanto, a mellor temos que volver a ese tipo de plantexamentos, non? E poder recuperar a esa capacidade que ten Galicia para producir unha que ademais encaixa perfectamente con estos plantexamentos de transición ecolóxica e a transición enerxética, non? Que é cara onde temos que ir. Pois empecemos a facer plantexamentos así, que nos permitan crear postos de traballo, que nos permitan ademais aplicar tecnoloxía e ao mesmo tempo que nos permitan estar á vanguarda e nos permitan autoabastecernos ademais con unha enerxía que podamos producir no propio país. Eu creo que é moi fácil se lle pos un pouco de cabeciña aquí. Esa cabeciña en outro lado, pois é máis difícil. En canto a infraestructuras e medios de transporte, que medidas se tantean para abordar o eterno problema da AP9? Que proxectos de infraestructura se agarda que leven a cabo?
Bueno, a P9 é unha cuestión de vertebración do país fundamental, porque ademais percorre Galicia e os precios creo son desorbitados, abusivos, e creo que o pobo galego xa ten pagado dabondo o sostemento desta autopista. Fíxase que nesta última legislatura que desbloqueamos ao final esa situación para que se pudera debater no Parlamento, no Congreso dos Diputados, foi o Partido Socialista, que hasta ese momento tiña unha oposición, e considerábamos que unha vez que Pedro Sánchez asumiu a Secretaría Xeral do partido, pois que había que adoptar outro tipo de posición. Cal é o noso posicionamento en este sentido? Hubo xa unha toma en consideración do Congreso dos Diputados do acordo por unanimidade que se acabou no Parlamento de Galicia. Polo tanto, consideramos que hai que tratar no Parlamento, no Congreso dos Diputados, o tema da AP9 para Galicia. Creo que é imprescindible que se constitúa unha comisión mixta entre o Estado español e a Xunta de Galicia para tratar do tema, e que sexa no ámbito desa comisión donde se debullen, donde se dialogue e donde se consensúe que vamos a facer ca AP9. Evidentemente que deixe de ser pois unha carga tan onerosa e tan pesada para os bolsillos das galegas e os galegos. Creo que ese é o camiño e iso é polo que nos apostamos. Que asuntos da Axenda Galega urxen abordar dende a Administración Central? Bueno, eu creo que hai unha cuestión fundamental e é o emprego, non? E iso evidentemente depende da competencia do Estado, a materia de legislación laboral básica, iso terá que vir dali, e en ese caso hai unha aposta decidida en ese senso. Logo creo que hai unha cuestión fundamental e é a aposta polo reforzamento dos servizos públicos, que en este caso en Galicia pois estamos vendo como a sanidade está en uns parámetros negativos que nunca vivimos en este país, e creo que se sostén de algún xeito pola vocación e ademais polo empeño e o tesón que vai moito máis alá do deber propio do propio persoal sanitario deste país. O mesmo podemos falar do ámbito educativo, ou mesmo podemos falar do sistema de dependencia. O sistema de dependencia, a Xunta de Galicia non está apostando polo sistema de dependencia, nin está contribuindo ao mesmo. Creo que en ese sentido que mude o goberno do Estado e que haxa unha aposta decidida polos servicios públicos vai a redundar en Galicia. Logo, por suposto, un plan de industrialización para o noso país. Son temas que ao mesmo tempo son responsabilidade dos dous ámbitos e terán que facerse dun xeito compartido. E logo me parece unha cuestión fundamental que ten que ver con moitos máis elementos, non? Pois o ámbito da potenciar os servicios sociais, o ámbito educativo, sanitario, o sistema de dependencia, que está a acontecer en Galicia ca situación demográfica. Creo que está berrando a nosa terra porque non é sostible de que non soamente a poboación se embelleza cada vez máis, sino que a xente moza marche do noso país porque non ten oportunidades para quedar aquí. Eu creo que ese é un dos grandes retos de país, e eu creo que é onde deberíamos poñer o foco, porque ademais en el inciden moitísimos outros ámbitos de acción política. Eu sinalaría esos catro. Rachando así xa con isto, un lugar o que che gusta escapar cando queres desconectar de todo isto da política? Ojalá pudera desconectar máis, pero pois mira, me gusta sobre todo Santiago. A mí Santiago me gusta moito, e toda esa zona do Pedroso me pego unhas camiñatas por aí impresionantes. A verdade é que é un dos sitios que máis me gustan. Logo viaxo por cuestións de traballo, viaxo moito a América, Sudamérica, Iberoamérica en concreto, e a verdade é que ten sitios tamén maravillosos, pero eu creo que Galicia ten tanto de todo que sobre todo cando viaxas tanto é cando pensas máis e após máis en valor, porque a verdade é que ten sitios moi bonitos. A mí Santiago me gusta moitísimo. Como se leva a conciliación? Algo que se fala moito, non? Se leva mal. Bueno, eu en este caso estou divorciada, non? Entonces eu vivo con meus fillos, teño unha parella, pero el tamén por cuestións de traballo tamén está fora. Polo tanto, nos organizamos como podemos, e, bueno, de momento non vai mal a cousa. Nos organizamos, además, con unha certa coordinación que é importante, pero bueno, sí que costa. E eu creo que, ademais, as mulleres temos sempre unha sensación como que somos feministas e convencidas, ademais, e o manifestamos, e así nos comportamos, o pensamos e contribuímos
co aquelo todo que podamos o movimento feminista e as conquistas por a igualdade das mulleres, pero sempre temos unha sensación cando tes un ámbito profesional e te dedicas a él e cando non estás tanto na casa, sempre che dá como un pouquiño de, como, non sei se de culpabilidade é a palabra, non? Pero sí, de máis responsabilidade cecais, non? E eu creo que iso sempre o levamos con nós, cousa que a eles non lle pasa nunca. Recordarías ou salientarías algunha anécdota na túa experiencia política, así que digas máis persoal, correseche así algunha cousa? Pois así a bote pronto non sei dicirche, bueno, si che podo dicir que, pero ademais foi unha experiencia que me doeu profundamente e foi cando votamos a abstención para que continuara gobernando Rajoy. Para mí foi un día moi duro. Anecdóticamente duro, entón. Moi duro. Bueno, Pilar, moitísimas grazas por estar aquí con nos hoxe, por deixarnos entrevistarte, foi realmente un placer. Moitas grazas a vos, porque, bueno, a verdade que a charla foi moi interesante e moi rica en contidos, non? Moitas das preguntas que fixeche seguramente nos darían para estar moito máis tempo falando, pero, bueno, en todo caso foi un placer. Moitísimas grazas. Moitas grazas.